Comezamos entón. Se guardamos silencio, comenzamos. Boa tarde a todos e todas, benvidos e benvidas a este pleno extraordinario que ten como obxecto dos puntos da orde do día, aparte do que é a aprobación da acta da sesión anterior. E, polo tanto, comezamos polo primeiro punto, que é a aprobación da acta anterior. Alguén ten algunha consideración que facer sobre a mesma? Parece que non. Non. Polo tanto, procedemos á súa votación. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. O punto número 2 é o expediente 3836, aprobación orzamento municipal para o ano 2024. Pois ben, como xa se explicou na comisión informativa en cuestión, espere, o tenho aquí desordenado. Pois ben, se lles parece, ampliamos o tempo de intervención a 8 minutos na primeira intervención, a 5 na segunda, na última 1 minuto. Parecelles? Que se lles parece ben, os tempos de intervención serían de 8 minutos na primeira intervención, 5 na segunda e 1 minuto na última. A ver, vamos a ver. Pois ben, como poden ver na documentación que teñen vostedes, o orzamento deste ano pasa a ser de 8,5 millóns de euros prácticamente. 8,495,000 euros, se non lembro mal. Pois ben, este ano hai novidades no sentido de que vamos a primar o que son a importancia na recadación dos prezos públicos en detrimento de determinadas tasas, basicamente debido aos cambios normativos que asustan o que é o ingreso á verdadeira natureza xurídica do mesmo, en algúns casos das causas de suficiencia financiera. Haberá tamén, por chamarlo de algún xeito, un aumento dos impostos directos no capítulo 1, producido pola actualización de padróns e bases imponibles, basicamente. Non é que se incrementen de forma directa os mesmos, senón que o que ocorre é que o padrón de varios ámbitos vai ser actualizado e, polo tanto, eso supón un incremento dos ingresos. Os impostos indirectos que se contemplan no capítulo 2 reflicten indicadores de actividade, contemplan unha previsión razonable de sostemento e crecemento con respecto aos ingresos percibidos en anualidades anteriores, é dicir, sempre se traballa cos ingresos que hai do ano anterior, o cal hai unha previsión de crecemento, e esa previsión reflictese no que son os orzamentos. A previsión responde á preponderancia da imposición directa fronte á imposición indirecta no sistema tributario do Concello. Por outro lado, este caso afecta ao capítulo 4, a consecuencia hai un aumento das transferencias correntes que afecta ao capítulo 4, a consecuencia únicamente do incremento xa consolidado no sistema de participación de tributos no Estado,
e na actualización das contidas con respecto ao orzamento de 2022. Aquí cabe sinalar que, e quero recalcalo, que o Fondo de Cooperación no que participan os concellos de Galicia leva 13 anos sin incrementarse. Por lo tanto, a aportación que nos fai a Xunta de Galicia leva 13 anos sin modificarse. Hai que reseñalo, hai que destacalo, é algo que afecta non só ao Concello de Barbadás, sino a todos os concellos de Galicia. É unha demanda que debemos pôr en riba da mesa, é unha queixa que quero transmitir e que da que sexa coñecedor este pleno, ou este plenario. A cuantificación de estimación dos ingresos realízase en términos prudentes, como toda a estimación que se fai neste orzamento, polo que o importe orzamentado establecese en función do que se prevé liquidar procedente dos ingresos que se estiman para o 2024, é dicir, algo semellante ao que se expuxen anteriormente. Ben, incorpóranse aos orzamentos a previsión de ingresos financieros, que responde a dous conceptos. Por unha banda, o concepto de préstamos finalistas percibidos ao longo prazo de entes do sector público, como poden ser o IDAE por unha banda, por outro lado o préstamo que fai referencia á rehabilitación de inmobles públicos, que nun caso son 490.000 euros, creo que son, que será investimento para mellorar o alumeado público e, polo tanto, para acadar a eficiencia enerxética. E, por outro lado, o que fai referencia ao préstamo barra subvención do Instituto Galego de Vivenda Solo, que é un préstamo que hai que devolver sin intereses ao longo de 8 anos. Despois venen aquí as cifras, como decía, o orzamento de 8.494.000 euros, e despois, en estado de gastos, no que fai referencia aos gastos, a cantidade global responde a 3 eixos fundamentais na xestión do gasto público. En primeiro lugar, manter os servicios públicos básicos, que incide tanto no gasto corrente como no capítulo persoal, adecuar, por outra banda, a cantidade destinada a gasto corrente á realidade municipal e, por outra, que é o terceiro, aumentar o esforzo inversor tal e como se concreta no capítulo 6 e no anexo de investimentos do ano 2024. É dicir, que o investimento para o ano 2024 incrementase en un 254%, sin un euro mal, 254 ou 257%. Decir tamén que no orzamento se contemplan evidentemente o resultado ou a aplicación, mellor dito, do que é a relación de postos de traballo. Por primeira vez este Concello ten unha relación de postos de traballo aprobada en pleno e ademais tamén negociada co sindicato, como non podía ser de outro xeito, e que ten unha repercusión no orzamento deste ano, se non lembro mal, a cifra creo que son 342.000 euros por unha banda. Por outro lado, hai unha afección tamén que ven dada polos incrementos salariais do que marcan as normativas estatais, o salario mínimo interprofesional, e se queren detalles, as citadas subas derivan das decisións relativas ao aumento do salario mínimo interprofesional que pasou dos 965 euros mensuais no 2021 a 2.134 euros mensuais no ano 2024, e do incremento salarial do sector público cunha taxa interanual bianual do 5,2%, ao que compre engadirlle o 2% previsto para o ano 2024, pendente da aprobación parlamentaria, pero que xa se atopa dotado neste orzamento. É dicir, que se está traballando con prudencia e tendo presente o que son posibles incrementos que xa estaban previstos no proxecto de lei de orzamentos xerais do Estado, que ao final decaiu e non se levou adiante, pero temos contemplado eso. Por lo tanto, isto súmase tamén ao que é o importe do que é a aplicación da RPT. Ben, basicamente, en definitiva, a pesar a reseñar que a pesar dos incrementos anteriores, o capítulo de persoal baixa do 48% que representaba no anterior orzamento do ano 2022, pasa a representar neste ano, no orzamento 2024, o 43,92%. Baixase un 5%, que representa o persoal no que é o conxunto do orzamento. Despois, por outra banda, hai que reseñar que se consignan cantidades suficientes para compras de bens e servizos, polo tanto, houve que revisar o que son os contratos que ten vixentes actualmente a corporación, é dicir, este Concello. Temos que ter moi claro que o que foi a taxa de inflación repercute evidentemente no que son os custos das empresas, as que teñen contratadas ou as que ten
o Concello contratado servizos, pero non só servizos, como pode ser o lixo. O lixo supón este ano un incremento de perto de 130.000 euros. Había un déficit de casi medio millón de euros en relación entre o que se recada e o que se ingresa, e se a este ano lle sumamos esos 130.000 euros de incrementos derivados do IPC e da implementación do contenedor marrón, pois o déficit neste ámbito pasa a ser de máis de 600.000 euros. Bueno, o que decía, que o IPC repercute directamente no que son os contratos que leva a cabo o Concello, pois, por exemplo, para campamentos, por decir algo, os contratos que se levan a cabo e que se realizan para levar a cabo tamén actividades culturais, contratos de todo tipo. Aí a estas empresas repercutille o incremento do salario mínimo interprofesional, o mantemento dos seus vehículos, o que é o combustible, todo elo repercute despois tamén no coste que é para o Concello. Dito eso, temos que reflectir aquí. Temos que traballar no aforro e na eficiencia dos nosos diñeiros e, polo tanto, basicamente, isto no capítulo 4, ascende a 184.000 euros, o que supón unha minoración de 29.600 euros. E no fondo de contingencia, deflíctense posibles imprevistos inaplazables e discrecionais, como, ademais da implementación adicional do 0,5% do cumprimento dos indicadores sinalados do Acordo Marco para unha Administración do século XXI, é dicir, unha resolución do Goberno de España. E no capítulo 6 de orzamentos, recóllense previsos para afrontar a execución das obras de infraestructuras novas, adquisición de maquinaria, mobiliario, equipos informáticos e reposición de infraestructuras existentes que se expresan no anexo de inversións e que se unen como anexo ao orzamento. Como dicía, o capítulo 6 pasa a ser de 1.072.000 euros, que supón un aumento de 772.000 euros con relación ao consignado no exercicio 2022, é dicir, o que dicía antes, un incremento en porcentual de 257%. Falo de investimento. Por lo tanto, cedo esa palabra aos grupos deste plenario, comezando por don Ramón Padrón. Ten 8 minutos. Ou teñen 8 minutos. Moitas gracias e boa tarde a todas e a todos. Ben, en primeiro lugar, como isto é o estado do Concello real, para que consten antes, ou para a xente que nos poida ver ou acceder á plataforma ou a web do Concello e vexa isto, vamos a facer un pequeno análisis de situación. En 2015, cando entramos aquí, e favorecemos a entrada dun cambio de goberno despois de 27 anos do Partido Popular, un goberno de coalición formado por PSOE e Bloque Nacionalista Galego, alertamos de que a situación do Concello era de habíamos subido así os dous últimos gobernos ou o último goberno e a mitade do outro do Partido Popular xa habían marcado unha tendencia horizontal e se non revertíamos esa tendencia horizontal iríamos nunha tendencia descendente. Eso explicámoslo aos representantes do PSOE e do Bloque Nacionalista Galego para que iniciasen unhas políticas que nos permitiran aumentar os ingresos do Concello, porque está claro que os gastos ian aumentar. Daquelas, dixemos ao señor Fírvida que era necesario empezar a traballar nun área comercial que nos dese máis capacidade económica de ingreso. Non se fixo. Pasamos 4 anos nos que se viviu de remanentes e se crearon máis gastos para o Concello. Creáronse máis servicios, CIN, máis eventos, máis gasto para o Concello de todo tipo. Pero os ingresos non medraron. Non se traballou en tamén crear ingresos. E durante o 2019, que xa gobernou o PSOE en minoría, pois foi
unha continuación das mesmas políticas e tampouco se traballou en conseguir máis ingresos. Por outra banda, durante eses anos, representantes que houve aquí do Partido Popular na Deputación, pois facendo unha conta rápida, desde os anos que estamos nós aquí, 9 anos, a Diputación teríanos ingresado 3.600.000 euros que non apareceron nas contas do Concello de Barbadás. Ata que este ano, por fin, se consignaron 400 e algo mil euros e parece ser que a dinámica vai ser esa nos vindeiros anos. Pero non teríamos chegado a esta situación se houvesen ingresado eses 3.600.000 euros por parte da Diputación. E no ano 2019 fixemos unha campaña electoral na que alertamos de que o Concello ia horizontal, e se seguía así entraríamos en descenso. E nos adiantarían pola dereita concellos como Pereiro ou San Cibrao, que hoxe casi teñen un orzamento como a nós, ca metade de poboación. No 2023 fixemos unha campaña explicando os números do Concello, os números reais. Cando outros partidos, un deles o que está no goberno, ían con panfletos, con fotografías e anunciando obras que son imposibles porque a realidade hoxe está aquí. A campaña había que levarlla á cidadanía enseñándolle estes números. E estes números son que fai 8 meses ou 9 xa se pediron 2 créditos. Un para do IDAE e outro para ou pagar a reforma do local social de Sobrado, que temos que devolver. Eso foi a situación que se chegou, descendente. E no 2019 ríanse do señor Padrón cando poñían nos papeles que o Concello entraba en decadencia. Pois a decadencia está hoxe aquí. Está aquí a decadencia. Agora que queda? Tirar para adiante. Porque senón o Concello quedase en números roxos. Pagar os soldos, pagar as facturas e pouco máis. Entonces agora necesitamos pedir crédito e rezar para que unhas aportacións do Estado que sexan maiores e que o señor Luís Menor pois siga na Diputación, sigan tendo a consideración de seguir firmando eses plás que agora se parecen máis ás Diputacións de Coruña ou Pontevedra ou Lugo, e nada máis. Entonces, agora mesmo esa é a situación, para que a xente e a cidadanía de Barbadás o saiba. No 2015 fixemos un acto de responsabilidade que foi dotar ao grupo de goberno PSOE e Bloque Nacionalista Galego que poideron traballar cun orzamento 600.000 euros superior porque tiñan en contra aquí a PSOE e Democracia Ourensana. Se non chegamos a apoiar aquel día se non chegamos a apoiar aquel día aquelo, pois o goberno hubiera traballado carmaos atadas un ano máis. Sin embargo, favorecemos porque nós non estamos aquí por intereses políticos. Pero que quede claro que a responsabilidade de que hoxe haxa estas contas no Concello de Barbadás, e xa digo, con estas contas e co futuro que se ve a medio prazo, se os tres gobernos non consiguen máis financiamento de outras administracións, porque ir á vía de subir impostos sen dar máis servicios ao cidadán sobre eses impostos que se suben, eso faino un tonto. Porque subir impostos para pagar outras cousas, non, sobre todo os impostos máis importantes como é o IBI ou o lixo. Polo tanto, a responsabilidade destas contas é dos últimos gobernos do Partido Popular que non crearon as condicións para ter hoxe máis ingresos ao Concello, e se dedicaron a outras cousas, e os 8 últimos anos destes gobernos, tanto PSOE e Bloque Nacionalista Galego como PSOE e minoría, e agora esperemos que se revirta e se reoriente esta situación para ver se empezamos como mínimo a deixar de caer en picado, empezar a recuperar polo menos
a liña horizontal para nun futuro, a medio prazo, subir, a responsabilidade é súa e teñen que asumilo. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Don Daniel, ten 3 minutos. Bueno, pois nada, boas tardes a todas e a todos. Evidentemente, como integrante deste grupo de goberno, pois este documento de presupostos pois non pode ser de outra maneira que un documento consensuado, un documento que reflexa a realidade, nos guste máis ou nos guste menos, a realidade económica, como dixo Ramón, de, bueno, pois cousas en moitos casos heredados e outras, pois falta incluso de ambición, pero este é un punto da parte imprescindible e necesario para cometer un plan de acción futura que xa estamos perfilando. Non se lle pode escapar a ninguén, como ben dixo o alcalde, de que a vida subiu para todos e non se pode tampouco negar a obviedade de que tarde ou temprano temos que acometer as actualizacións das taxas, as actualizacións de determinados impostos que nos guste máis ou nos guste menos son os que financian os servizos públicos. Escoitei nos últimos días, digamos que atrevéronse a decir de que é unha falta de legitimidade por parte do grupo de goberno de PSOE e eu mesmo que busquemos apoio nun grupo como o Partido Galego cando, para min, e teño que decirlo aquí, representamos a vontade maioritaria dos veciños, estes 3 grupos que ahora mesmo, dun xeito ou doutro, dotamos de estabilidade o goberno municipal. Polo demais, remítome o que transmite os compañeros do grupo de goberno, nada, evidentemente, sacar adiante este presuposto. Gracias. Sí, boas tardes a todas e a todos. Ben, bueno, en primeiro lugar, reseñar, como ben di o portavoz de Democracia Ourensán, que, bueno, pois eu, polo que se visualiza un documento pactado, como el ben di, e é, pois, o primeiro orzamento PSOE Democracia Ourensán, creo que do mundo mundial, e polo menos deste concello, algo que este grupo político xa ten manifestado noutras ocasións, un pacto de goberno que a 1 kilómetro, a 1 kilómetro e medio de aquí, pois sería absolutamente fora de lugar, porque a organización política que sustenta o goberno do PSOE aquí, Democracia Ourensana, pois en Ourense non ten aceptación por parte do PSOE ni por parte da gran maioría de forzas políticas, e, sin embargo, aquí pois é un pacto absolutamente natural. Será que, como ben dixen en outras ocasións, pois aquí o PSOE pois é un PSOE distinto, ou non sei exactamente os motivos por o que chegaron a este tipo de acordos. En todo caso, alá vostedes. Nós o que sí que temos que dilucidar e un pouco por riba da mesa ao respecto deste orzamento, que, bueno, que é eso, que é un orzamento que presentan a esta altura do ano, que descoñecemos finalmente tamén os motivos dos por que se presenta no mes de maio. Nos sempre defendimos, e así se fixo cando se estuvo no goberno, na medida do posible, era aprobar, traer un orzamento a finais no último trimestre do ano, e que ese orzamento entrar en vigor a principios de ano. É o normal, é dicir, que un orzamento teña unha vixencia de 12 meses e que a principios de ano pode estar en vigor. Aquí non, aquí levamos un orzamento prorrogado do 2022, o 23 non tuvemos orzamentos, o orzamento prorrogado, e levamos 5 meses, levamos xa 6 meses prácticamente con un orzamento prorrogado tamén do 2022. Por lo tanto, pretenden hoxe aprobar unha aprobación inicial dun orzamento para X meses do 2024, nin siquiera para o ano completo. Descoñecemos efectivamente os motivos do por que non se trae nun plazo normal e por que vivimos un pouco en esta situación donde pois o que sucede no día a día é que hai que
traer cantidad de modificacións de crédito, cantidad de modificacións pertinentes para poder acceder, poder pagar as facturas e poder, digamos, moverse no día a día, porque, logo, a situación económica dun concello varía dun ano para outro e non se pode estar cun orzamento prorrogado. Tamén descoñecemos os motivos de por que temos que estar hoxe nun pleno extraordinario para aprobar este orzamento municipal, a non ser que haxe algún tipo de condicionante, que espero que o señor alcalde mo resolva na súa intervención, ao respecto de algunha subvención da Diputación, algunha subvención de algún organismo que implique necesariamente que haxe un orzamento aprobado en determinada data, porque senón non entendemos que a 7 días dun pleno ordinario que está marcado no regulamento de organización, digamos, no pleno de organización, que é o primeiro luns de cada mes, que neste caso sería o 3 de xuño, está prefixado ese punto, por que temos que estar unha semana antes aprobando isto nun orzamento extraordinario, a non ser que haxa pois algún tipo de cuestión que espero así non lo aclaren, pero desde logo non nos parece normal, é dicir, nos entendemos que efectivamente pois lóxicamente temos a obriga de vir aquí e de atender este tipo de cuestións, porque para eso nos presentamos en as eleccións, pero desde logo entendemos que hai que intentar non estar cada 2 por 3 convocando un pleno. É dicir, acabamos de ter aí 7 ou 10 días, 15 como moito, estou falando de memoria, un pleno extraordinario para aprobar a composición das mesas electorais para o proceso electoral ao Parlamento Europeo do próximo día 9 de xuño. Señores, se teñen orzamento, tráigan, non? E aproveitemos ese pleno extraordinario. E non sei, é que parece que non temos nada máis que facer que vir aquí a cuestións. Que temos que vir, evidentemente, que para eso estamos. Pero, desde logo, non nos parece o formato. É dicir, nos creemos que efectivamente hai que un pouco ser máis pragmáticos e máis operativos a este tipo de cuestións. Bueno, decir que na proposta da alcaldía que imos a votar e que se votará finalmente en este punto, falan tamén de exclusivamente 15 días para o período de alegacións, para presentar as oportunas reclamacións, algo que normalmente sempre que se aproba cualquier tipo de modificación legal, cualquier tipo de ordenanza, etc., sempre se fala de 30 días, tamén descoñecemos o porqué en este prazo se reduce neste caso os 15 días. Nós, si, desde logo, si que imos estar absolutamente pendientes tamén deste prazo, porque entendemos non, o BNG vai presentar as alegacións pertinentes a estes orzamentos en ese prazo legal e daremos tamén digamos, o debate das distintas partidas, o debate que necesariamente deberamos dar hoxe, pero que entendemos que tamén por esta premura a hora de presentalo, porque realmente pois non nos parece correcto este formato e, sobre todo, pensando que estamos nunha campaña electoral, nun proceso electoral, é dicir, claro, eu descoñezo e non veño aquí tampouco a justificar nada, nin a nada, pero e todos temos mil cousas que facer, pero desde logo en plena campaña electoral dun proceso dunhas eleccións europeas, estar aquí debatindo un punto que posiblemente é o punto máis importante para debatir nun pleno do Concello de Barbadás, en cualquier institución pública, os orzamentos que van a guiar a acción política en ese ano en curso, en este caso aquí xa en X meses, non? Pero, en todo caso, un dos puntos estrela para poder facer un debate en forma e poder lo meten en campaña electoral e tan tranquilos, é dicir, aquí como, non sei, é que a mí pareceme absolutamente fora de lugar este tipo de cuestións, non? Entón, nos na primeira intervención vamos a, digamos, vou a pechar na primeira intervención neste sentido, plantexándonos moi en claro eses 15 días que no caso de que se aprobe este punto, para que o BNG presentará esas alegacións e dará ese debate pertinente en ese seguinte pleno donde se aproben ou se deneguen esas alegacións políticas que presenta o BNG a estes orzamentos para 2024. Gracias. Gracias a vostede. Ten a palabra o voceira do Partido Popular. Buenas tardes a todos y a todos y al público que nos acompaña en este plenario.
Título, sabe que siempre le pongo, señor alcalde, un título a los presupuestos de cada año. Llevo un año sin hacerlo, en el 2023, pero en el 2024 le he puesto un presupuesto irreal. Resumiendo las políticas de gasto para el año 2024, hemos desgranado algunas de las partidas más importantes. No hemos ido minuciosamente, pero sí las más importantes. En deuda pública observamos una diferencia de 18.000 y pico euros que se refiere al conjunto de compromisos y obligaciones a pagar asumidas cuando sus gastos son mayores que sus ingresos. Eso va al final, por eso quiero incidir en este punto. La partida destinada a seguridad y movilidad ciudadana, es decir, a la policía y a protección civil, sube unos 57.000 euros correspondientes a la subida salarial en función a la nueva RPT y a la estabilización de los puestos. Partida de vivienda y urbanismo se incrementa en 147.000 euros para realizar las obras en la vía de la Calzada Romana, una de ellas, y la colocación de la barandilla, dinero que entrará en la partida de ingresos a través de subvenciones de la Diputación de Ourense. Señor alcalde, 9 años para que terminen las obras que comenzó el Partido Popular y que no pudo terminar al cambiar el gobierno. Bienestar comunitario, una subida de 521.000 euros debido a la subida de las partidas en Sogama y Geseco. Expliquen a sus vecinos que el 19,70% del presupuesto es para una partida y tenemos todas las aceras sucias en la Valenzá, una imagen penosa en todos los pueblos de ese concello y debería, como le digo bien, debería de haber fiestas una vez al mes en cada pueblo para que todo estuviera en orden, colocado y por lo menos adecentado. Medio ambiente, señor alcalde, una subida de 90.000 euros con respecto al año 2022. Ya me paso el 2023 porque, bueno, ha pasado sin presupuestos. Para parques y jardines, ingresos de la Diputación para arreglar el Parque de los Patos. Y por fin, que ya va siendo hora, después de 2 años, el Parque da Rúa da Presa, que a ver cómo queda. Recuerda las diversas mociones que hemos registrado para que se cubriera algún parque y que sacan la noticia en prensa a bombo y platillo y por supuesto con la foto correspondiente para crear una laguna de anfibios en el regato de los Muiños que según todos ustedes atenuará el efecto isla de calor con una plantación de cerezos y una pérgola. Ingreso por subvención de la Xunta para adaptación al cambio climático. El PP está deseando ver la obra terminada para hacer uno de esos vídeos que tanto le gusta a ustedes. Mire, señor Valcárcel, los vecinos lo único que piden es que le cubran algunos parques para poder mitigar el calor extremo del verano y poder llevar a sus hijos al parque. Llegamos a servicios sociales y promoción social, donde aumentan en 115.000 euros para externalizar el servicio de ayuda a domicilio. ¿Recuerdan cuando estaban en la oposición y su única preocupación era que el servicio lo prestara personal del concello por la humanización del mismo? ¿Ustedes saben lo que es tener a sus familiares más cercanos y que cada día venga una persona distinta a asearlos? Lo voy a decir con una palabra bastante benévola, asearlos. Eso es lo más inhumano que puede existir y ustedes lo hacen. Cada día una persona distinta cuando alguna está de baja y es una empresa externalizada. Cada día mandará a quien quiera esa empresa. Fomento de empleo, irrisoria. Una subida de 5.600 euros para ayudar a nuestros vecinos parados a buscar empleo. Pero se equivocan nuestros vecinos. Son para cursos en el centro empresarial, para diversas actividades. Algunos para operarios de carretilla, puedo decirlo que sí, o para operadores de alimentos, pero la mayoría para cursos de agricultura ecológica, cursos de cocina, etc., etc., etc. Ayuda de empleo, muy poca. 5.600 euros creo que en esa partida y que suban eso es irrisorio. Llegamos a deportes. Población más o menos real de 13.000 habitantes y suben la partida en 169.000 euros para acometer la rampla de unión entre polideportivo y campo de fútbol y por fin, después de 2 años, que veremos
veremos, porque tal como está, terminar la pista multiusos que la pobre nació torcida y no sé cómo terminará. Piensen un poco cómo van a jugar los niños en verano en esa pista a pleno sol y espero que busquen una solución antes de terminarla. Llegamos a comercio, turismo y pequeñas empresas. Una subida de 27.000 euros para pagar los sueldos de 2 personas que han sacado de la Escuela de Música para dinamizar el Museo da Gaita de Fole. Nos informarán debidamente, supongo que no hoy o más adelante, de que hay un juicio por medio, que nos hemos enterado hace poco, de una de las personas que está ahora mismo en el Museo de la Gaita de Fole y que la Escuela de Música ha reclamado su plaza y que vuelva a la antigua plaza o que pues haya otra persona. Por último, la partida de servicios generales que conlleva una subida de casi 309.000 euros. Quiero recordarle al público presente y a toda la ciudadanía que los gastos de personal de este concello para el 2024 es un 43%. Y como bien decía, la partida de servicios generales que conlleva una subida de casi 309.000 euros debido a la nueva RPT que ha llevado a cambios salariales y también debido a la estabilización de los trabajadores. Señor alcalde, el Partido Popular le anima a que vuelva a modificar la RPT y cree nuevos puestos de policía. Sabemos que va uno, que sí lo puede hacer y usted lo sabe, aunque nos vende que debido a la política del señor Rajoy no lo puede hacer. Ya sabe que en otros concellos sí lo han hecho y que han aumentado puestos de policía. Aquí de momento uno, por lo que hemos visto. Pero claro, hay que sacar dinero de otras partidas, como podía ser publicidad, otro tipo de subvenciones, como por ejemplo, y voy a ir a algo que realmente sí los vecinos a lo mejor no me van a dar la razón, pero yo voy a explicar el porqué. Que sería los 50.000 euros que damos ayudas para celíacos o intolerantes a la lactosa. Yo personalmente, y lo digo públicamente, soy intolerante a la lactosa. No he pedido la ayuda y no la voy a pedir. Aparte de que no la pida, que en este caso pues podía ser lícito totalmente, entiendo que hay muchos otros tipos de intolerancias, otros tipos de enfermedades y que aquí le estamos dando 400 euros a personas que realmente sí se lo merecen porque son, bueno, pues esto lo creó el Partido Popular en su momento y ustedes han seguido, vale. Pero creo que 50.000 euros en este momento, vale, podíamos pedir ayuda, ustedes que gobiernan en el gobierno central, para que se rebajen el IVA de esos productos que realmente los celíacos o los intolerantes a la lactosa tenemos que pagar y que son productos muy caros. Pero ustedes están gobernando en este momento en el gobierno central y que creen ayudas desde otras administraciones. Si no, ya acabo. Desde otras administraciones y emplee ese dinero en contratar a personal para nuestra seguridad viaria y personal. Gracias, señor alcalde. Moitas grazas, doña Chelo. Ten que quedar meridianamente claro é que levamos 9 anos, ou prácticamente 10, sin que este Concello creara ou subira taxas. Algúnha moi puntualmente, pero o 95% das taxas, tributos e prezos públicos deste Concello non se implementaron. Iso quere dicir que este Concello apoia e aposta pola unidade familiar, polas familias. Non sei se é unha política acaída ou non acaída, pero iso é a realidade. Nos consideramos ata o momento que esa é a forma de traballar deste goberno. Vostedes mesmos no Partido Popular declaran e fartanse de declarar que hai que reducir impostos. Neste caso é como se os houbéramos reducido, porque se non se incrementan durante 9 anos incrementándose o IPC, evidentemente quedan reducidos no que respecta ao peto dos cidadáns e das cidadáns. Estamos facendo un traballo que é admirado en moitos concellos da nosa contorna en todos os ámbitos, por exemplo, no ámbito cultural, no ámbito social. Aquí todas as actividades que se realizan en Barbadás, xa no ámbito cultural, deportivo ou educativo, son prácticamente gratuitas ou semigratuitas. Vostedes si comparan agora, por pôr un exemplo, un campamento de verán que se realiza en Barbadás e que custa 20 euros, vayan a unha empresa privada, vayan a outro concello e verifiquen cal é o coste que pode ter ese servizo. Ben, esa é a forma de traballar deste concello.
Por esta razón, consideramos que este Concello presta uns servizos de gran calidade. En relación ao Bloque Nacionalista Galego, pois ben, un pleno extraordinario, porque eu creo que a actividade electoral é actividade electoral e non se ten que inmiscuir, nin coartar, nin limitar a actividade que ten que ter a diario e a cotío un concello, como é o de Barbadás. Pois ben, ademais deso, estamos dando cumprimento a diversas peticións que fixeron vostedes en varios plenos de que se asilizara ao máximo o orzamento. Pois neso estamos. Con eso estamos en asilizalo ao máximo para que o orzamento deste Concello, entre outras cousas, teña recursos para facer fronte ao que son os gastos que ten que realizar. Quero recalcar que as normativas e directrices europeas obrigan a que os custos de servizos sexan asumidos polos ingresos, é dicir, que un servizo que se presta por parte do Concello ten que ser sufragado polo ingreso que se xenera. E, ademais deso, hai resolucións judiciais, hai xurisprudencia que obriga a que sexa así. E insisto, levamos 10 anos sin subir un só imposto. É dicir, se o lixo, poñamos por caso, que non é o caso, costara 100 euros, hoxe probablemente tería que costar 120 ou 130 en relación ao custe, estou falando. Pois seguimos no mesmo, nos mesmos importes. É un exemplo, sin máis. Fala de propostas de presuposto irreal, doña Chelo. Pois ben, o contrato é que non se prestan servizos, o contrato do lixo e da limpeza viaria firmaron vostedes. E nese contrato non se contemplaba a actuación por parte do Concello no que harán o rural, non. Lea o contrato e non se contempla, doña Chelo. Non se contempla a limpeza viaria no que é o rural. Un contrato asinado por vostedes. Recórdolle tamén que vostedes foron quenes firmaron un contrato en relación ao servizo de augas e que pouco antes dunhas eleccións municipais ampliaron o servizo de 25 a 40 anos, que é o máximo permitido pola lei. Entón, as subvencións que concede a Xunta, tamén lle quero recalcar que son en concurrencia competitiva. Por lo tanto, eu aposto por esas subvencións. Cando nós podemos acceder a elas porque facemos os proxectos, vostede deixa aí en suspense a posibilidade da utilidade da lagoa de Anfibios. Ben, pois, creo, se non lembro mal, que me corrixa a señora tenente alcaldesa, foron 8 concellos os que accederon a esa subvención. En Galicia, se non lembro mal, podo estar errado, e Galicia ten 313 concellos. Por lo tanto, algo faremos ben. Esa subvención que vostedes tanto critican e criticarán, porque evidentemente non apostan por loitar en contra do cambio climático, eso demóstrase no que é cada unha dos gobernos nos que están eliminando carris bici e similares, pois nós apostamos por eso, na medida das nosas posibilidades. Na medida das nosas posibilidades. Rampa de acceso polideportivo. É unha subvención da Xunta de Galicia. Entón, tamén estará ben presentada. Non sei cal é a crítica, non a entendo nin alcanzo a comprendela. Entón, se é unha crítica, que se faga e que obtemos as subvencións, pois francamente non entendo. En desemprego, fala vostede de desemprego. Ben, non sei se sabe cal é a taxa de desemprego en Barbadás. Está no 8%. É moi inferior ao que ten o resto do Estado e ao que ten o resto de Galicia. Só deixo ese dato en riba da mesa. 8%. Non sei se estamos por debaixo dos 350 desempregados, que me corrixa o concelleiro, estamos por debaixo dos 350 desempregados, por lo tanto, ata non podemos acceder a certas subvencións por parte da Administración Autonómica. Entón, facer crítica deso cando os datos están en riba da mesa non son falseados polo Concello nin polo Goberno, cando ademais non temos ningún instituto que o acredite pola nosa parte, sino que veñen de datos foráneos, pois é un pouco estrano. E quero recordarlle tamén que as competencias de emprego non son dos gobernos municipais. Están delegadas por parte da Xunta de Galicia, por parte do Goberno Central na Xunta de Galicia. Tamén, en relación ao persoal, quero dicirlle que todos os suizos que hubo ata o momento por parte de algún traballador ou traballadora en relación a RPT foron gañados polo Concello. Todos. Todos. E quero dicir tamén que, abundando nese tema, este foi o único goberno que ata o momento conseguiu aprobar un RPT, cousa que vostedes, gobernando 24 anos ou 28, os que foran non o conseguiron facer.
Os postos da policía local vaise cubrir un. Pero, evidentemente, vostede fala do goberno do señor Rajoy. A taxa de reposición non a inventou este goberno. A taxa de reposición que pode ter outro concello, pois probablemente sexa diferente do noso. É dicir, depende das persoas que se xubilen en cada concello, en cada momento. Esa é a taxa de reposición. Eu descoñezo cal pode ser a taxa de reposición, por mencionar concellos que non teñen nada que ver con nós, como pode ser o Imbra, por decir algo, ou Lobios, ou Allariz. Non o sei, pero a lei marca precisamente unha taxa de reposición conforme a un dato. Se eses concellos teñen unha taxa de reposición alta porque resulta que o seu funcionariado ten unha idade media máis elevada que a nosa, evidentemente a taxa de reposición é máis alta. Se a nosa idade media dos nosos funcionarios e funcionarias é baixa, son funcionarios e funcionarias novas, pois non vai haber esa taxa de reposición. É fácil. Este goberno está traballando precisamente para xogar cas xubilacións e poder cubrir os postos de traballo máis necesarios neste concello, entre os cales pode estar a Policía Local, por suposto. Pero tamén é certo que este goberno sistemáticamente contratou auxiliares de Policía Local. Sistemáticamente, para cubrir as necesidades deste concello, cousa que noutros momentos non se fixo. Don Ramón, ten agora 5 minutos. Ben, en primeiro lugar, bueno, compartimos en parte o argumentario do compañeiro do Bloque Nacionalista Galego en afear ao goberno a tardanza en presentar este orzamento e a forma en que se presentou. Porque demostra que vaise ao límite. Pero, bueno, unha vez que temos isto encima da mesa, e sendo conscientes de que a non aprobación deste orzamento pode significar graves problemas para o Concello que revirten na cidadanía. Polo tanto, nós non vamos a ser un obstáculo para que a cidadanía, un obstáculo que por intereses políticos os pague a cidadanía, pero, eso sí, os nosos actos de responsabilidade teñen un límite. E hoxe esperamos que, se isto sai adiante, o goberno cambie e endereite a súa política orzamentaria, porque todavía ten 3 anos por diante, para endereitar o rumbo, para fixar os obxectivos que ten un concello que é os servicios básicos. Cando non tes a capacidade económica dun concello como Pereiro, pois hai certas cousas que lamentablemente teremos que deixar de lado, porque o primeiro é cubrir os servicios básicos da cidadanía, que para eso estamos. Porque intentar subir impostos, sobre todo os máis importantes do concello, e non mellorar os servicios por os que se pagan esos impostos para seguir mantendo cousas superfluas, eso non leva a ningún sitio. Por lo tanto, esperamos que eses compromisos a vontade de endereitar o rumbo sexan reais. Por lo tanto, faremos outro acto de responsabilidade como fixemos no 2015, pero este acto de responsabilidade non é como daquelas, ben dado por ten un límite. Por lo tanto, o noso voto será unha abstención. Moitas gracias. Perdón, moitas gracias. Ten vostede 2 minutos. Gracias, señor alcalde. Ben, bueno, pois, gracias, Ramón, ante todo, pola túa abstención. Gracias por suposto, poñer en riba da mesa os teus argumentos. Son máis que nada para poñer en riba da mesa e que conste ante a acta e ante a xente que está, que evidentemente non nos gusta en ningún caso pois ter que repercutir os costes aos veciños, como ben dixo o alcalde, non se subiu ningunha taxa en 10 anos. Tamén, se me permitides un tironciño de orellas, o BNG e o PSDG no seu momento, cando non se quixo actualizar o tipo impositivo da IBI no 2015,
e iso repercute negativamente agora. Por eso non podemos a veces tomar esas decisións que teñen un calado económico bastante negativo para este Concello. Con respecto á intervención da voceira do Partido Popular, hai algunhas cousiñas que evidentemente veñen dadas polo incremento das cuantías dos salarios que foi aprobado por este plenario, co cual este mismo plenario é o que aprobou, o que hoxe en día ven aquí esa subida de taxas. Algo que me toca moi de cerca, por suposto, é o tema da seguridade como profesional da mesma e hoxe en día como concelleiro que ten certas atribucións nese ámbito. Bueno, pois evidentemente consideramos pois escaso un efectivo máis da Policía Local, neso se está traballando, pero como ben dixo vostede tamén, señor Obispo, iso conleva unha modificación de RPT que ten que estudiarse de xeito técnico e despois ten que ter a súa correspondente partida orzamentaria. Matizar unha cousiña que tamén que estamos traballando neso e non se puido traer este orzamento porque hai que modificar ordenanzas demais, que estou de acordo co que dixo no tema das axudas universais aos celíacos, intolerantes á lactose e demais, que deberían ser progresivas, entendemos que deberían ser progresivas, pero eso conleva, pois iso, a correspondente modificación da ordenanza que ten que ser aprobada neste plenario e que posteriormente, pois, se incluirá nos vindeiros orzamentos. E tamén unha partida que dixo de 50.000 euros pois para esa finalidade que tamén está incluída nesa partida as emerxencias sociais que axudan en situacións extremas a moitas veciñas e veciños deste municipio. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceira do Bloque Nacionalista, perdón, ten 5 minutos. Nada, moi breve. Simplemente reiterar un pouco tamén o argumentado na primeira intervención ao respecto de que non se trata, como di vostede, de que estemos exclusivamente nun proceso electoral, que tamén para a convocatoria este pleno. Trátase de que tivemos un hai 8 días e que vamos ter un dentro de 7 días. É dicir, de que, a non ser, xa digo que non explicou, que haxa unha urxencia perentoria para ter un orzamento aprobado en determinada data, non ten sentido ter hoxe este pleno extraordinario tendo un hai 8, 10 días, 15 e tendo outro a posteriori dentro de 7 días, que está marcado na xenda. Iso é o que non entendemos. Despois, seguimos tamén ese tema dos 15 días que simplemente no punto terceiro da proposta da alcaldía que se pretende aprobar fala simplemente dos 15 días para a presentación de alegacións, de reclamacións, cando normalmente son 30. Bueno, agardamos concretar ben esa data tamén para poder presentar esas alegacións en prazo, como anunciei na primeira intervención. E, bueno, despois, xa un pouco en relación co que din os outros organizacións políticas, bueno, o que dixo o portavoz do Partido Galego, o pacto que anunciou ou que reseñou no 2015, que favoreceu ese goberno PSOE-BNG, bueno, a ver, o pacto vostede, e xa llo dixe en varias ocasións, o pacto vostede, no seu día tuvera co PSOE, sí ou sí, vale, non co BNG, por tanto, é dicir, que favoreceu ese goberno de coalición, perfecto, pero non misturemos. É dicir, vostede negociou co PSOE e, desde logo, non co Bloque, vale? Iso que quede claro, que é así, vale? Entón, que negociou? Que se chegou a acordos con quen chegou a acordos, non con nós. De acordo? Vale. Despois, bueno, con respecto ao tema do IBI que fala o portavoz de Democracia Orensana, de que se non se subiu no seu momento, non se actualizou no 2015, bueno, non se actualizou no 2015 porque, efectivamente, enténdese que o tema das tasas e dos impostos, pois habrá que buscar de onde necesariamente hai que sacar eses diñeiros. Eses diñeiros, para o medre dun orzamento, pois hai que sacalos, ao mellor, da consecución desa área comercial, de infraestructuras que permitan que se instalen novas empresas e que se dinamize o sector do comercio, algo que nós non temos neste Concello, vale? Que non sei se esa proposta de polígono de parque empresarial que pretende o goberno aí en Bentraces dará solución a isto ou será viable ou non, pero, bueno, en todo caso, é dicir, o que hai que crear son alternativas tamén que permitan que a propia ciudadanía e que as propias empresas e negocios se instalen tamén no Concello e que eso tenda tamén a incrementar o orzamento municipal, como sucede en outros concellos dunha poboación menor que teñen un orzamento superior, como temos falado en outro tipo
cuestións. Bueno, despois, relacionado tamén con unha cuestión que decía o portavoz do Partido Popular, que fala da lagoa dos anfibios. Bueno, a verdade que sí, é un pouco curioso ese tipo de cuestións. Eu creo que o goberno ten que estar enfocado, ten que ter como premisas outro tipo de cuestións que realmente poñan a Barbadás en primeira línea de un concello prioritario dentro destas comarcas e desta provincia, e non este tipo de lagoas ou cuestións que sí, pero que non nos levan a ningún lado, que non nos sacan de pobres, non nos sacan de nada. É dicir, e o que non son capaces de sacar son os paus, os troncos de piñeiros que este portavoz dixo en varias ocasións que siguen no Pisco, ou que estaban no Pisco, que non teño recentemente visto, que seguían na presa hai unha semana, e que agardamos que cando se estabilice o tempo, que agora vimos para o verán, pois acometan tamén ese tipo de actuacións, e non exclusivamente outro tipo de actuacións como as que veñen a hora de facer con estas carreiras polo cauce dos regatos, outro tipo de cuestións vinculadas á área de deportes, que sí que realmente nós xa o cuestionamos aquí con algunha moción en algún momento, e creo que o regato hai que promocionalo e hai que defendelo e hai que coidalo con outro tipo de cuestións e non con este tipo de actividades que eu creo que din moi pouco do Concello no respecto do cuidado do medio ambiente e do que debe ser a protección dun cauce, dun regato como o regato dos Muiños, onde habría que acometer outro tipo de actuacións e non estas. Bueno, ao respecto un pouco e remato dun pouco do que entendemos que deberán ir estes orzamentos. Estes orzamentos deberán ir para crear este tipo de infraestructuras nas que o BNG, desde logo, sempre puxo por riba da mesa e que creemos que realmente deben de servir para pôr en valor este concello e para pornos aí en primeira línea, esa segunda escola infantil, por moito que baixara os nacementos, ese instituto de ensino secundario, ese centro de día, esas piscinas climatizadas que realmente deberán de dar servicio durante todo o ano. Remato. Nada máis, grazas. Grazas a vostede. Doña Chelo, supoño que prosigue vostede. Sí, señor alcalde. En relación al informe de intervención, nos indica que la subida salarial de la RPT tiene una aplicación a 10 años. Los gastos de personal están supeditados a la aprobación de los presupuestos generales del Estado para el año 2024, y si se prorrogan los del 2023, a lo que nos puede conllevar, hay un acuerdo aprobado de un incremento del 2% sobre el año anterior, más un 0,50 retroactivo desde el 1 de enero del 2024. Todo pendiente de que se aprueben los presupuestos generales del Estado. Pero esto tiene que ser a través de una norma de rango legal. Lo que hace este presupuesto es llevar una subida del 2% y que se incluya en el fondo de contingencia ese 0,50% por lo que pueda pasar, y pagar los gastos de amortización del préstamo de la Xunta de Galicia para el año 2024 sobre la obra de sobrado, que son 18.994. En relación a los ingresos, pongan atención. Se va a llevar una reestructuración de ingresos reclasificando tasas y precios públicos. Al mismo tiempo, se procede a la actualización de los precios de las actividades extraescolares, ingresos por la actualización de las piscinas municipales, que en este momento se van a externalizar, y se incorporan también ingresos por comprobación tributarias. Señor alcalde, le recuerdo que son decisiones, algunas políticas, otras no. Algunas serán que se adapten a la legislación vigente, pero otras es usted consciente que las sube para tener más ingresos en la peor época económica de nuestros vecinos. Nos alegramos de una de las deficiencias que la señora interventora nos informa en el control de cuentas del año 2023, de fecha 19 de abril del 2024, la cumple y se refiere a la correcta tramitación de los expedientes de subvenciones por la aprobación del punto 2 de este pleno, que vendrá posterior a la aprobación inicial de los presupuestos. No se olvide que está dejando muchos deberes sin hacer, que le requiere el plan de acción de la señora interventora hace en ese informe. Contrataciones irregulares prescindiendo totalmente del procedimiento legalmente establecido en la Ley de Contratos de Servicios Públicos.
Revisión del acuerdo de productividad. Como le expliqué antes, modifique la RPT ya para el tema de la policía local y esa productividad que queda poca, según han dicho en las comisiones informativas, que quedan pocos empleados de ese concello que la estén cobrando, todos los meses tienen reparos y seguidos así durante años. Y seguimos sin el plan de acción, tal como le indica la señora interventora. Y por último, que ya no es poco, señor alcalde, si se diera el incumplimiento de los objetivos de estabilidad orçamentaria y regla de gasto en la liquidación del presupuesto del año 2024, nos llevaría a la aplicación de las medidas preventivas correctivas previstas en la ley para el año 2025. Si las entidades locales liquidan el ejercicio 2024 con déficit, deberán aprobar un plan económico financiero y le digo una cosa, Barbadas tiene todo en línea para que tengamos que realizarlo. El Partido Popular de Barbadas sí requiere ser de utilidad dada su defensa en la oposición, útil y responsable desde hace 9 años. El Partido Popular quiere demostrar una posición útil en beneficio de los vecinos de Barbadas, aunque tiene que quedarles claro a nuestros vecinos que somos el único grupo y el mayoritario de la oposición al que usted no ha llamado para darle una oportunidad a aportar alguna mejora a este presupuesto. Barbadas está dormida Barbadas está dormida por la ineficaz gestión del gobierno del señor Valcárcel. Barrios abandonados, calles sucias, proyectos bloqueados sin gestionar, 9 años sin ninguna infraestructura nueva, una seguridad vial peligrosa y un caos circulatorio. El PP de Barbadas tiene un rumbo y objetivos muy claros, como lo ha demostrado estos 9 años de oposición y 28 años de gobierno popular. Defendemos a través de las mociones presentadas una gestión eficiente y orientada al progreso de Barbadas, un compromiso que refleja las peticiones de nuestros vecinos en hechos y no en palabras vacías del Grupo Socialista. Para el Partido Popular de Barbadas, la transparencia es un aspecto crucial para el buen funcionamiento de un concello y ustedes no lo están siendo con los vecinos. Claros ejemplos de preguntas que traemos a este pleno y no tiene la claridad suficiente para informar a nuestros vecinos muchas veces de las dudas que nos surgen a nosotros. Imagínese a los vecinos que nos escuchan a través de las redes. Un ejemplo, sí, ya acabo. Un ejemplo, la instalación de las oficinas administrativas del cuartel de la Guardia Civil, su ubicación y el coste del alquiler que tendrá para las arcas del concello. Aunque el Partido Popular creyó en su momento en este proyecto, estamos a la espera de todas esas respuestas. Gracias, señora. Moitas grazas, doña Chelo. Vamos a ver. Terceira. E última. É última, é miña libre. Quero recordarlle a doña Chelo que as competencias de sanidade non son do goberno local, son da Xunta de Galicia. Competencia de sanidade e de servicios sociais. E quero recordarlle tamén a doña Chelo que os servicios sociais deste concello, igual que, por exemplo, o SAF, financias no 50% o concello, cando a lei obriga que sexan financiados polo goberno central e pola comunidade autónoma. E vostede sabe perfectamente. E se non o sabe, lembro eu. Está financiando o concello, cousa que lastra tamén os orzamentos municipais. A mitade dos 24 euros que está aportando ou que costa un servicio de axuda a domicilio por hora, a mitade paga o concello. De feito, eu non sei se sabe que son membro da executiva da Federación Galega de Municipios e Provincias, é unha teima recurrente de instar a Xunta de Galiza que cumpla as súas obrigas con relación aos concellos para sufragar ese servizo. Don Serafín Núñez foi concelleiro de Servicios Sociais e coñece ben a problemática. Os concellos estamos financiando competencias absolutamente impropias e que nos obriga a Xunta, neste caso. Pois ben, isto ven a colación de que, se é certo que vostedes implementaron a axuda para os celíacos, pero foi a proposta do Partido Socialista, unha moción que levou este concelleiro. Pero quero lembrarlle que non son de ámbito municipal, non son de competencia municipal. E este concello debe ser o único de Galicia, dos poucos de España, que cumple con esa axuda para os celíacos. Polígono comercial está en marcha. Está en marcha. Somos o primeiro goberno que puxo en marcha este polígono.
temos documentos que acreditan a posta en marcha deste polígono, dos traballos propios para este polígono, e que é o estudio de viabilidade. Agora mesmo estamos pendentes de recibir, en breve, supoño, o estudio de demanda, e quero recordarlle ao Partido Popular que desde o ano 1998, desde 1998, eses terreos están a dispor de Xestur, sin haber feito absolutamente nada. Estamos tamén pendentes de que Xestur nos confirme a liberación ou a liberalización deses terreos. Estamos a expensas deso. E o que quero dicirlle para todos e todas é que a posta en marcha dun polígono deste calibre, desta índole, costa 10 millóns de euros, que non ten o Concello. Pero, ademais deso, os traballos que hai que realizar non son unha vara máxica, é dicir, chasco os dedos e mañá xa teño o polígono comercial, que evidentemente suporía máis ingresos para Barbadás. Isto pode levar 6, 7, 8, 9 ou 10 anos, dependendo do financiamento e dependendo da agilidade de outras administracións. Este goberno, desde finais da anterior legislatura ata hoxe, ten o estudio de viabilidade, probablemente en breve teremos o estudio de demanda. Pois ben, máis non podemos facer nese ámbito. Estas solucións que falan vostedes sin incrementar impostos son factibles, pero non son inmediatas. E, polo tanto, en mentres, temos que buscar solucións. Quero lembrar ao ao Bloque Nacionalista Galego que sin o voto favorable de don Ramón Padrón nesa investidura, vostedes non houberan tido a tenencia de alcaldía, nin área de servicios sociais, nin área de cultura, nin outras áreas que vostedes xestionaron no seu goberno. Entón, é certo que non negociaron vostedes con el. É certo. Bueno, non sei, eso foron cousas súas, non o sei. Pero vostedes non terían esas áreas nas que vostedes xestionaron e puxeron a súa impronta. É así. Entón, non cabe negar a realidade. Non hai moito máis que dicir. Grazas a ese voto, vostedes tiveron a tenencia de alcaldía, servicios sociais e cultura. Deixaron pegada nela. Para ben. Non o vou negar. Non o vou negar, pero se non fora por ese voto non houbera sido así. Quero dicir tamén, vostede incidía tamén no tema da urxencia deste pleno. Bueno, pois, entre outras cousas, temos que comenzar a obra do IDAE. Hai que comenzar tamén outras subvencións e achegas que tivemos da Xunta de Galicia que temos que pôr en marcha porque hai uns prazos para elo. Evidentemente, canto antes se faga, máis rapidez teremos na execución desas obras. Falar dos piñeiros e troncos. Ben, os piñeiros e troncos non se poden retirar mentras hai choivas e os ríos están en crecida. Falan vostedes de actividades deportivas como pode ser o que agrede supostamente o medio ambiente que a cavernícola. Esa carreira trouxo 400 persoas aquí a Barbadás. Carreira que probablemente pase a ter unha catalogación de o máis alto nivel. Carreira que contribúe a un desenvolvemento económico de Barbadás e que contribúe a interacción e a posta en valor precisamente dos lugares de máis relevancia paisaxística do noso concello. Entón, agresión, eu non a vexo por ningún sitio, e quero lembrar tamén que en moitísimos máis concellos hai actividades deste índole. Precisamente a interacción entre a natureza e deporte é fundamental. Poucos deportes se practican sin interaccionar ca natureza, como non sexa o baloncesto, o fútbol, halterofilia, kung fu e similares. Os deportes practícanse na rúa e no exterior. Non lle vexo, francamente, digo con cariño e sin acritude. Fago esa reflexión. Doña Chelo, fala vostede da época para os nosos veciños. É certo que o Partido Popular, cando se trata de falar de economía, nunca fala, nunca menciona. As preguntas que dirixe o Partido Popular en Madrid nunca falan de economía, falan de outros temas. Por qué? Pois porque se reduce o paro sistemáticamente. Redúcese o que é a temporalidade no emprego. Redúcese a inflación, máis que en outros países de Europa. Redúcese, como dicía, a temporalidade. O prezo máis baixo da luz e agora, a excepción ibérica que vostedes tanto criticaban. Entón, díganme por que estes son os peores tempos para a economía dos nosos conveciños, cando, como dixen antes, o desemprego neste concello é inferior ou ronda o 8%, cando hai menos de 350 persoas desempregadas. Para vostede, todas as épocas de goberno socialista son épocas de crisis. Son épocas de crisis, galopantes.
ademais, para vostedes. Pero a realidade ten os datos, que é marcada polo que é o Eurostat. O Eurostat non depende do Goberno Central, depende da Comisión Europea. E os datos están aí en riba da mesa. Teñen todos vostedes unha intervención de 1 minuto. No, dixen 8-5-1. Dixen 8-5-1. Despois ao final. Sí. Don Ramón. Bueno, pois eu non me toma mal, señor Xarín, don Serafín, falla a memoria. Porque se non é por este concelleiro, os 27 anos de goberno do PP eran 31 ou máis. E vostedes non pisaban o asento do goberno, vamos, nin hasta o 2060, penso eu. Porque nós unha abstención, se vostedes recorda, o partido máis votado daquelas era o PP. E por a lei, goberna a lista máis votada. E con vostedes é imposible negociar, porque vostedes presentan un documento e hai que lle dicir amén. E sentámonos na súa sede do Bloque Nacionalista Galego na rúa do Picouto. Estaba a Darlama, non sei como chama. Ángela. Ángela, Írvida, vostede, estaba connosco o señor Pérez Bouza, que hasta lle dixo Don Ramón. imposible. Ten que rematar. Pois seguen sendo os de sempre. Así non se vai a ningún lado. Así non van a pinchar nunca no voto do PP. E nunca van a gobernar este país, lamentablemente. Moitas gracias. Grazas a vostede. Ten vostede 1 minuto. Non te corresponde, ten razón. Pero xa deixame 10 segundos. Vamos a ser generosos. Xa que estamos con Sarín, xa que está... sí, no, o do Río, vale, tomo xa palabra, porque evidentemente, como ben dixeches, isto vaise facer nunha actuación de varias cousas que temos pendente no Río, e precisamente estábamos esperando a que estabilizase o tempo, que esperemos que siga estable. Rematou. Sí. Ben, ten vostede 1 minuto, don Serafín. Sí, nada, moi breve, simplemente dos cuestións. Bueno, ao respecto do que di o señor alcalde de que esa carreira cavernícola non é agresión ao medio, bueno, pois non é así. Nun regato hai anfibios, nun regato hai, aquí crían pitas de agua, aquí hai peixes, no seu día había anguías e troitas que subían do río, que ahora seguirán subindo, e evidentemente, se vamos polo río pisando polo cauce, pois ocasionamos un destrozo, eso é evidente. Se o queren ver, veno, e se non o queren ver, non o vexan. É dicir, pode haber actividades sin facer este tipo de cuestións. E depois, ao respecto que di o señor Padrón, pois sí, que efectivamente, sí que se houbo ese tipo de reunións, pero ese acordo final, como tal, foi co Partido Socialista, non foi co BNG. Mas nada, grazas. Está, rematou. Sí. Grazas. Falta vostedes, o Partido Popular. Ten 1 minuto, doña Chelo. Nada, yo con todo lo que he leído anteriormente y hemos expuesto el grupo del Partido Popular, creo que queda claro cuál va a ser nuestra votación. Y realmente, pues, no solamente es la actuación del río, señor Sarín, sino también cuándo van a desaparecer esos maravillosos escombros que podemos utilizar para el rally de Orense para que se siente la gente. Como va a pasar por ahí, pues realmente ya podemos hacer asientos. Entonces, bueno, pues efectivamente hay muchas actuaciones que hacer, pero bueno, yo también quiero decirle al señor Padrón que gracias a él llevamos 9 años de paralización en este concello. El señor Valcárcel, todo lo que dice va en función a que parece que acaba de entrar y sentarse en ese sillón, y no es así. Llevan ustedes gobernando 9 años y todo lo que han hecho es cero. Vale, esperemos que a partir de ahora, con las subvenciones de la Diputación y con las subvenciones de la Xunta, esto cambie. Es lo único que pedimos. Gracias, señor alcalde. Gracias, doña Chelo. Bueno, brevísimo. Eu, como sempre, teño a posibilidade de rematar o pleno. E as subvencións da Diputación, doña Chelo, quero lembrarlle que o Partido Popular votou sistemáticamente en contra de todas as propostas que fixeron tanto o Partido Socialista
como Bloque Nacionalista Galego cando vostedes tiñan maioría absoluta. Sistematicamente. Entón, vostede non se van a gloria agora desas subvencións. Son un dereito que temos os concellos de toda a provincia. Éramos ou a única provincia que non tiña un plan único. Por qué? Porque era o Partido Popular o que gobernaba a Diputación, sin cortapisas. Entón, agora existen esas subvencións, esas axudas, porque temos dereito a eles. Sin máis. Temos dereito a elas porque todos os veciños e veciñas, se vou utilizar un eslogan do Partido Popular, somos iguais, independentemente do partido que goberne no seu concello. Vostedes castigaban sistemáticamente os concellos nos que non gobernaban. Entón, afortunadamente, chegou un leve aire de cambio. Pero non porque vostede, que estivo na Diputación 8 anos e non falou nunca, nunca, nunca. E tivo a posibilidade de acompañar a dona Marga a dar 1 millón de pasos reivindicando esas axudas por parte da Diputación para os concellos, e ninguén do Partido Popular foi. E seguiron votando en contra hasta que houve un cambio na presidencia da Diputación obligado polas circunstancias electorais. Entón non se van a glorien deso. Non se van a glorien deso, por favor, porque non é un mérito seu. É un mérito da oposición. É un mérito da oposición que loitou denodadamente para o do Bloque e do Partido Socialista. Votos a favor. Sí, perdón. Ben, entregáronlle agora, antes de chegar ao pleno, unha pequena modificación no que é o anexo de subvencións. Redúcese o importe para a Escudería Ourense Fomento de 18.000 a 11.000 euros e incrementase a subvención a veteranos para de Peñor de 8.000 a 15.600 e elimínase a subvención de 600 euros que estaba nunha partida diferente. Entón, non sei se isto hai que votalo previamente ou non. Sí, votamos previamente esta incorporación. Votamos, votos a favor? Perdón. Podremos decir, Sí, porque, perdón. o sea, por lo menos, a ver, un minuto a cada uno Sí, para sí, decir, disculpe. porque realmente esto no lo habíamos visto. Don Ramón, si quere intervir. Sí, explicar. Vale, explicar que isto foi unha proposta que nos fixemos nosa, porque o campo de fútbol está nunha situación totalmente límite, porque ten risco de caer algunha das súas instalacións e incluso de algún trozo de muro con respecto a algunha finca de algún veciño colindante. Por lo tanto, necesítase esa cantidad de cuartos para acometer esas obras de emerxencia. Moitas gracias. Don Daniel. Bloque Nacionalista Galego. Nada, moi breve. A ver, nos o tema da Escudería Ourense, pois non vemos tampouco hai nin 18 nin 11. O respecto tamén do tema de parada, supoño que iso serán as reclamacións e o apoio ou a abstención do Partido Galego aos orzamentos. Non sei se, supoño que serán máis cuestións que esa, que pediría algo máis para tal, lóxicamente, porque non se vendería ou non apoiará por 7.000 euros. Pero, bueno, en todo caso, non temos nada máis que decir ao respecto. Vale, gracias. Partido Popular, por favor. Era por eso le pedía el minuto. Nosotros estamos en concordancia con el BNG. O sea, nosotros realmente cuando se nos presentan los presupuestos y vemos que hay pues una cantidad para arreglar el campo de fútbol de parada, que ahora se cambie, nosotros la escudería, pues realmente nos da exactamente igual también. Vale, pero realmente pues esto es un acuerdo a que se ha llegado a última hora. Lo que tenemos que dejar claro que eran 8.000 euros y que ha habido un acuerdo, aparte de algo que nosotros no tendremos, o sea, no conocemos en este momento, lo tendremos a lo largo de estos meses, señor Sarín, supongo, los acuerdos que hayan llegado, para que el voto que ahora oigamos del señor Padrón, pues sea cual sea. Eso es lo único que quería decir, que esto se ha cambiado hoy a la mañana. Gracias. Pois, vamos a ser sinceros, evidentemente a proposta ven do Partido Galego, pero non é menos certo que a análise polo medio que se fixo desa instalación obriga a que esos 8.000 euros eran insuficientes. Sin máis, non hai máis explicación. Os 600 euros, evidentemente, para que non haxa túas subvencións,
van nunha única subvención. E nada máis, hai que votar. Si votamos incorporar esto. Votos a favor da incorporación. Abstencións. En contra. Moitas grazas. Ahora votamos o orzamento. Votos a favor do orzamento. Abstencións. Do orzamento estou falando. Votos en contra? Non. Pois ben, pasamos ao segundo punto. Segundo punto. Expediente 4.472, modificación do plan estratégico de subvencións do Concello de Barbadás. Ben, é un documento obrigado por lei, que vostedes teñen todo o detalle aí, e que hai que, bueno, ao final, non sei se precisan que o lea, que non o lea, ou se precisan debate, queren tempo. Non, sí ou non? Do anexo perdón, do anexo de investimentos, perdón. Don Ramón, alguén quere intervir? Sí. Bloque Nacionalista? Do plan estratégico de subvencións, estamos falando. Don Ramón non, vostedes tampouco, o Partido Popular sí. Pois teñen 3 minutos como calquera outro punto. Grazas, señor alcalde, por nada, boa tarde a todas e a todos, especialmente ao público, que cada vez hai menos xente, pero bueno, agradécese que estén nun pleno como o de hoxe tan importante, porque, como dixeron xa varios compañeiros, aquí é dos plenos máis importantes que se desenvolven ao longo do ano, perdón, dos anos, porque levábamos tempo sen eles e prorrogados. Entón, agradécese a presenza e ese interés. Bueno, señor alcalde, eu non sei se vostede é consciente a veces de esas declaracións que fai, non sei se as pensa, se as ten escritas, se fai os estudos correspondentes. Sorprende, ademais, incluso unha cousa, a pouca forza, a frouxeza que vostede hoxe defendeu os orzamentos do Concello. Será que esa forza a perdeu nas negociacións co señor Padrón estes días. Está claro. Fala tamén da taxa de desemprego en Barbadás. Sabe que a taxa de desemprego no 2022 era inferior á do 2024? E sabe que diferencia houbo da 2023 a do 2024? Solamente 8 persoas encontraron emprego, pero non encontraron emprego en Barbadás. Que pensa, que vostede se vai a lucrar do que están facendo concellos limítrofes como Ourense, Pereiro, San Cibrao ou Toén? Que é onde se emprega a xente de Barbadás? Que políticas fai vostede de cara ao emprego para que a xente de Barbadás se empregue en Barbadás? Fai políticas de comercio efectivas? Non. Nin de formación, porque a metade dos cursos que se están dando no Centro Empresarial Transfronteirizo únicamente teñen validez, o teño dito varias veces, nas puntuacións que se realizan neste Concello e en algunha outra entidade local. Cando esas persoas que realizan esa formación se teñen que ir a empresas ou se teñen que ir a outras administracións distintas, non lle valen porque non hai capacidade docente recoñecida. Entón, non vale, non me veña a falar de desemprego. Bueno, por a parte que toca no punto que estamos a tratar, o plan estratégico de subvencións do Concello de Barbadás, documento de obrigado cumprimento, por suposto, como non podería ser de outra forma, e o que o Partido Popular vai a votar. Este documento non o que encubre. Explico por qué. Nas súas partes principais, no capítulo 6, nos procedementos de concesión, literalmente leo, con carácter xeral e ordinario, o de concorrencia competitiva, será o que se aplica a subvencións que outorga o Concello. E con carácter excepcional, o de concesión directa. Pois miren vostedes, 16 subvencións nominativas fronte a 6 subvencións de concurrencia competitiva. O documento hai que aprobalo porque é un documento que nos obriga por lei. Pero as subvencións que a teñen os veciños e veciñas de Barbadás, e hai que ter cuajo, señor Padrón, negociar esa subvención á Asociación Deportiva de Parada, alegando que o campo de Paradas está caendo, e o campo de Ventraces é o campo de Sobrado.
ou as outras infraestructuras que hai no resto de parroquias deste municipio? Como están as calles? Non, Por non ir máis lonxe. ten que rematar. Claro, interesa que rematar, remate pronto. ten o seu tempo. Voume cinguir ao tempo, señor alcalde, pero vou continuar na segunda intervención, como non sería de esperar outra maneira. Grazas. Grazas a vostede. Bueno, teño dereito a intervir eu agora cando remato o Partido Popular. Só un inciso, mire. Vou ser breve, vou ser bastante máis breve que a vostede. Vostede dase conta de que as subvencións que son nominativas van dirixidas basicamente a entidades asociativas deste Concello. Vale. Pero independientemente deso, tamén hai partidas que van en concurrencia competitiva. Por lo tanto, non sei cal é a súa crítica. Son subvencións de interese xeral e que, polo tanto, están absolutamente justificadas. Voulle lembrar que vostedes no seu momento non tiñan nin a primeira en concurrencia competitiva. Un Bueno, minuto, don non Ramón. iba a dicir nada, pero como Bueno, xa me minuto, nombraron Pedro, varias veces. Mire, acaba de elevar o tono de voz, señor Manuel. Lémbrolle porque hai uns plenos aquí reprenderon ao meu compañeiro que estaba ao meu lado por o tono de voz, pero eu non o vou elevar. Pero voulle dicir unha cousa. Por elevar o tono de voz ou mirar moito cara lá, cara a cámara, non ten vostede máis argumentos que os que pensa. Vostede acaba de absteñerse nun orzamento que o Partido Galego tamén se acaba de absteñer, que permite que ese orzamento siga adiante. Nós fixemos un argumentario lóxico. Vostedes fixeron un argumentario totalmente en contra, pero abstivéronse. O sea, co seu voto é o mesmo que o noso. Entonces, todo o que acaba de dicir agora, penso que a xente que ten un pouco de dor de frente, pois xa se lle cae o argumentario. Moitas gracias. Grazas. Bloque Nacionalista Galego, quere intervir agora? Moi breve. A ver, non temos moito que dicir ao respecto deste plan. Entendemos que é unha cuestión estricto senso legal para o tema da tramitación de subvencións e, a ver, non vamos a entrar no fondo desta cuestión porque entendemos que tampouco ten maior incidencia. De acordo, gracias. Grazas. Partido Popular. Sí, bueno, pois o de ton de voz non é por outro motivo que no último pleno o Partido Popular solicitou unha modificación do sistema de audio porque os vídeos que se están a gravar e que se transmiten en streaming por YouTube non se nos escoita. Entonces, obríganos a ter un ton un pouco máis alto. Se esta modificación se hubiera realizado, pois probablemente teríamos que baixar un pouco o ton de voz. Señor Rei, por certo, o señor Jacome en Ourense pasoulle un pouco o mesmo. Tiñan que elevar a voz porque o sonido tamén era deficiente e houbo que adaptalo e modificalo. Señor Padrón, non queira enganar a cidadanía vindo aquí. Mire, sabe por que o Partido Popular se acaba de ter os orzamentos? Pois que vamos a presentar alegacións. O mismo que acaba de dicir o BNG que vai presentar alegacións. Estamos ante unha proposta inicial. Pero vostede que ven a política de novo ou leva xa tempo aquí? É que parece ridículo, parece que acaba de entrar de novo no Concello. Eu creo que estas cousas, vamos, xa as debería ter coñecidas demais. E pareceme ridículo, e así yo teño que dicir á cidadanía, pareceme ridículo que vostede venda o seu apoio a este goberno ineficaz desde o ano 2015. Por canto? Canto eran? Primeiro 8.000 e agora case o dobre. 15.600 euros. Vostede cree que as deficiencias deste Concello vostede as defendeu e se van a pagar cunha subvención a unha entidade, a unha asociación deportiva para arreglar o campo de fútbol do pobo onde vostede vive. Vive máis persoas, sí, pero pensen que aquí hai un concello de casi 13.000 habitantes. Estáse lastrando as necesidades de toda a veciñanza a conta dunha persoa que desde o ano 2015 se está vendendo por cantidades irrisorias. Esas son as negociacións que este señor está levando para o Concello de Barbadas, para todas as parroquias. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Non teño nada máis que dicir, procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Nada máis. Queda aprobado. Pois queda levantada a sesión.
Moitísimas grazas a todos e todas pola súa participación. Sí, e as comisións a semana que ven son a 1:30. Bueno, é fora... Iso, é fora... Esta semana, sí, perdón. É fora do tono, como defende os orzamentos? Pois depende do tono que utilicen vostedes tamén. No, do tono que utilicen, da agresividade ou non agresividade, como se chama, do cinemómetro, no, cinemómetro de velocidade, do sonómetro que utilizo de voz. Ramón.